orixe da humanidade, o ceo e as estrelas influíron notablemente en todos os aspectos da nosa vida. Durante moito tempo tratamos de darlle sentido enchendo o ceo de deuses, deusas e monstros. Pero a medida que fomos explorando o firmamento, deixamos de creer nese universo fabuloso para adoptar unha forma de pensar nova. Esta é a historia da obsesión da humanidade sobre o ceo e do sentido do universo para os nosos antepasados. A historia de como pasamos dun mundo no que mandaban os seres sobrenaturais ao cosmos descoberto pola astronomía científica. Quizáis hoxe en día o calificasen dun fanático do misticismo, pero certo é que Gustav Holst, o compositor desa peza maravillosa que hoxe ides escoitar, Os planetas, escribiu unha experiencia musical extraordinaria e espectacular sobre a importancia dos planetas como símbolo, baseándose na astroloxía, esa ciencia antiga. O que pasa que non é fácil dotar a cada planeta dunha característica precisa e durante moito tempo os astrólogos estiveron discutindo sobre que primaba sobre que. Pero para Holst foi moi fácil, porque dotou a cada planeta do que significaba para el, humanizando, personalizando. E así foi como nos albores da Primeira Guerra Mundial comeza a escribir esta viaxe intelectual e musical. Dende o máis convulso como é o movimento de Marte ata algo máis pacífico como é Saturno. O primeiro dos planetas, Marte, el o subtitulou como o portador da guerra. Marte, conflicto bélico. Este movimento está cheo de fanfarrias e marchas, xa veredes, casi augurando o que estaba a piques de acontecer.
seguida por eses xenerais e emperadores que en algún momento da historia quixéronse converter nos mestres momentáneos dunha fracción dun punto do espazo. Totalmente esta peza mecánica brutal e implacable, ao igual que a guerra sen sentido. Pero será que o compositor quixo facer algo de algo inhumano, algo belo? Será que a arte inhumana tamén pode ser bela? Pero como a isto, vamos vos dar un antídoto. Venus, a portadora da paz. Venus normalmente está asociada ao amor, a deusa do amor, pero os astrólogos dixeron, bueno, pois se o amor é igual a harmonía é igual a paz, por tanto o amor é igual a paz. Esta peza que vos imos presentar agora é de gran humanidade e individualidade, dunha extrema sinxeleza e absoluta beleza. Como nesta noite de hoxe, que podedes contemplar as estrelas tranquilamente, sen que nada vos perturbe, só escoitando a música que se move como un balancín, ao igual que o movimento da órbita, un aire inconfundiblemente místico.
que albergaba o paraíso. Na actualidade dimos que é un mundo en caos constante no que sería imposible vivir e case sería o máis parecido que podíamos estar no inferno. Venus ensínanos que os planetas non son eternos. O seguinte planeta é Mercurio, descrito por Halls como o mensaxeiro alado, rápido e veloz como un raio. Recentes estudos falan que o planeta Mercurio quizáis nalgún momento non estivo orbitando arredor do Sol. Quen sabe se algún día se perderá noutra viaxe interestelar.
o planeta que ten maior carga emocional. Un movimento que presenta o paro do tempo e a decadencia da morte e quizáis a aceptación serena desta. Famoso polo seu sistema de anéis, contén unha de moitas luas chamada Titán, que tamén ten auga na súa superficie, igual que a Terra. A idade avanzada pode sentirse no lento camiñar da música, demostrando que a vellez non sempre é pacífica e feliz, pero que o camiño andado sempre quedará.
Chegamos ao planeta Urano, a misteriosa fronteira do sistema Urano, con 4 lúas orbitando ao seu arredor e coa presencia de anéis ao igual que Saturno, aínda que estes só se poden ver se a luz do Sol se asoma, semellando un fenómeno totalmente máxico. E non podía ser de outro xeito, porque Urano é o portador da maxia. Ademais, é moi especial porque xira de xeito contrario que o resto, é dicir, de leste a oeste, cun movimento retrógrado, propio dun mago.
se estreou. A inspiración deste era máis astrolóxica que astronómica cando a compuxo, xa que pouco se sabía da natureza física dos mundos que estaba a describir. Pero tanto en Holst escribiu unha música poderosa, recordándonos que a fragilidade humana deriva do universo e que a nosa autoimportancia se nos fai pensar que temos algún tipo de privilexio neste, pois o cerrate a que non, a nosa posición é ínfima dentro do mesmo. Xúpiter, o último dos planetas que ides escoitar esta noite, recórdanos todo isto. É o portador da alegría, é o planeta dominante do noso sistema, con máis de 70 lúas orbitando ao seu arredor. Describe as melodías máis fermosas da obra e algunha delas é convertida en himno na actualidade. Pero en realidade o que nos conta esta música é que somos unha civilización que convivimos de xeito precario nun mesmo planeta, nun universo sempre cambiante e sempre desafiante que queremos evitar. Quizais esta idea do ínfimos que somos no universo nos axude a vernos como un único todo. Quizais nos axude a mirar dende outra perspectiva.
lados, é un fenómeno aínda máis insólito, a vida, despregada en innumerables variantes. Parece que esta riqueza e esta diversidade existirán sempre, pero ao contrario, non sempre foi así. Dende que naceu, forzas titánicas cambiaron moitas veces a fisionomía do noso mundo. De vez en cando, a natureza recórdanos a existencia desas forzas e dos seus devastadores efectos no noso querido planeta. É por iso que non nos despedimos de vós unha peza en homenaxe ás vítimas desta pandemia que todas e todos estamos a sufrir, en homenaxe, como non, a todas aqueles e aquelas que axudaron e axudan na loita contra a COVID-19. Acompañada esta das imaxes do que é o planeta que realmente máis influe en nós, a Terra, que ao igual que comentamos con Venus, non sempre será eterna, polo que debemos coidala. Moitas grazas a todos e a todas por estar hoxe connosco e compartillar esta fermosa experiencia que, sin dúbida, ficará nas nosas mentes.